Ola a todos. Hoxe no especial Eleccións de Resposta entrevistamos a Mar Blanco Casais, candidata á alcaldía por Móvete. Hola, Mar. Gracias por aceptar a invitación de Biondi TV. Moitas grazas a vos por convidarme, é un placer estar aquí con vos. Gustaríanos comezar por coñecela un pouco. En que colexio estudou vostede? Pois eu estudei aquí, no Pérez Biondi. Por iso que tamén me fai moita ilusión vir aquí de novo. Cando eu era pequena e empecé ao cole, estudiábamos aquí parvulitos, cando tiñamos 4 e 5 anos, aí na parte onde era tendes a comeder, era parvulitos, e despois facíamos primeiro e segundo, e onde é agora a Casa das Letras, no Colexio Xosé Antonio, e logo volvíamos aquí, e estuve aquí estudiando hasta octavo, que antes era EGB, e estudiábamos aquí hasta octavo, antes de ir ao instituto. Que estudos ten? Pois eu estudiei ao acabar o instituto, fui a Santiago, a Universidade de Santiago, e estudiei Ciencias Políticas, por eso que agora me presento ás eleccións, porque xa de aquela me gustaba moito a política, e despois, anos despois, que de feito rematei o ano pasado, seguí estudiando pola miña conta e fixe psicoloxía, que agora ainda estou facendo un máster de psicoloxía clínica. Vostede onde naceu? Pois eu nací na Estrada, cerca da casa somos vecinas, por a parte das casas baratas, pola zona que era de arriba. Seguro que cando era pequena pensaba que ia ser de maior. Pois sí, o que pasa que, bueno, tampouco tiña moi claro, me gustaba xornalismo, me gustaba psicoloxía, e despois, a medida que fui estudiando e tal, dixen, bueno, o que máis me motiva é a política, e creo que para ser un bo político, unha boa política, hai que estudiar ciencias políticas, por eso decidí ao final esa carreira. Cal era o traballo co que soñaba? Bueno, pois a verdade é que tampouco se ten moi claro cando se é estudiante, non? Igual hai nenos e nenas que sí, ou mozos que o teñen claro, pero eu creo que a maioría non o temos claro. Queremos estudiar, igual nos gusta máis unha asignatura que outra, pero tanto como decir, quero dedicarme a isto en exclusiva, pois a verdade, hasta que foron pasando os anos e me fui formando, non o tiña moi claro, e despois, cando xa estaba rematando políticas, sí que tiña claro que me gustaría dedicarme a traballar na administración pública. Cando vostede estudaba, cree que a educación era mellor? Bueno, pois eu creo que é mellor agora, verdad? Eu creo que agora os profes, bueno, pois que están máis, bueno, non máis implicados, pero que están máis ao tanto dos avances sociales, creo que son máis sensibles. Antes os profesores eran como moi rectos, non? O sea, non lle importaba nada, o sea, eran moi exigentes, non había ese trato que eu creo que hai agora, xa mo contaredes vos, non? Máis de actividades extraescolares, de estar pendientes de que os nenos estén ben non solamente coas cousas das materias concretas que hai, sino creo que tamén os profes de agora están máis preocupados por se hai outras problemáticas nos coles, como bullying e estas cousas. Entonces eu creo que agora é máis fácil estudar. Antes, a veces, os nenos lles costaba moito ir á escola. Ir á escola, pois, era un problema para moitos nenos, non? O cole estaba en boas condicións? Na nosa época, xa non nos fixábamos tanto, creo que non nos plantexábamos tanto esas cousas, non? Recordo, bueno, non sei agora moi ben, pero recordo que non se pedía tanto, non tiñamos, tampouco facíamos tanto deporte, non había moito pabellón onde xogar, os campos onde tiñamos a recreo eran de terra, había pedras. Eu creo que nese sentido estamos bastante mellor agora. Falemos do noso caso. No noso centro temos un pabellón inundado. O campo de fútbol parece unha lagoa. As luces das aulas non iluminan o suficiente. No gimnasio temos cables colgando. Que faría para arranxar estes problemas?
Bueno, que xusto eso acaba de contradicir o que vos acaba de decir. A ver, eso non debería de ser así, por dúas cousas. Unha, porque para mí o máis importante é nun cole, e o digo, o sea, con todo o coñecemento de causa, é dicir, o máis importante, tanto para os nenos como para as persoas traballadoras, é traballar nun espacio donde realmente poden desenvolver o teu traballo e os teus estudos dunha forma cómoda e digna. E en este caso ainda é máis grave porque tendes o pabellón é relativamente novo e xa se inunda. Iso é porque unha obra se fixo mal e cando dende un concello, cando dende unha administración se dispón dunha serie de cartos para facer unha obra dese tipo, que ven sendo unha obra pública, unha obra dun cole, se gastan moitísimos cartos. Os orzamentos para facer esas obras son moi elevados. Entonces, despois, a empresa que fai esa obra lle hai que exigir que a faga correctamente. Non é lóxico que se faga unha obra nova e que se inunde. É como se nós facemos unha casa para nós. Non é lóxico que ti fagas unha casa nova e que che dé problemas ao pouco tempo, ou xa desde o primeiro momento, porque se che pasa eso, ti chamas ao contratista, aos albañiles que che fan a obra, e lle dis, oi, mira, ven arreglar isto porque senón non che pago, ou te denuncio. E, sin embargo, desde as administracións públicas non suele pasar eso. Faise unha obra nova e sempre queda mal. O sea, en serio, o sea, cando se fixo a Plaza de Abastos, coñecedes, quedou mal. A Escola Infantil esta de Madeira, que hai onde está ahora o Centro de Saúde, tamén quedaron mal. E non hai exigencias desde a administración, desde que sea o Concello, que sea a Xunta, nunca se pide explicacións e se obriga a reparar. A parte que dende a administración, pois hai como 2 anos, non? Para se recepciona a obra, é dicir, unha vez que ti acabas a obra, hai un plazo para recepcionala, e nese plazo ti te podes exixir a quen fai a obra que faga reparacións para que quede ben, e non se suele facer. É destas cousas ilóxicas que a veces pois pasan no ámbito público e político. Entonces eu creo que o fundamental é para vos, non? Pois que tampouco pedides tanto, pedides estar nunhas condicións dignas, poder xogar pois nun sitio, o pabellón onde xogades o fútbol. A ver, igual non se pode poñer, non vamos a poñer aquí un campo de fútbol como o do Estradense, obviamente, non, porque hai máis coles e iso non sería unha prioridade. Pero un espacio digno onde xogar ao fútbol ou un pabellón que non se inunde, pois é que é de sentido común. E despois, o que intercedes das aulas, o da luz nas aulas, hombre, pois é que é como algo super básico, non? Igual non se pode ter pois unha super pantalla de televisión, pero luz nas aulas é básico. Fixemos un traballo sobre as dificultades da xente con discapacidade para desenvolverse nun pobo. Pensa que a estrada está adaptada para a xente con discapacidade? Que faría para mellorar a situación? Bueno, pois por desgraza, nunha estrada, nin outras moitas vilas están adaptadas para as persoas que teñen problemas de mobilidade. Ben sexa persoas pois que, bueno, pois que teñen un problema pois porque sí, ou incluso as persoas maiores que teñen máis dificultade para moverse, para desplazarse, non? Porque xa non perden a axilidade, todos perdemos a axilidade co paso dos anos. Entonces, nos últimos anos fomos incrementando a conciencia de facer vilas inclusivas, donde todo o mundo pois podera mobilizarse en condicións de igualdad, independentemente de que seas unha persona pois áxil ou de que teñas algunha problemática que te limita a desplazarte. Entón, a verdade é que nós, desde o partido polo que me presento, desde Móvete, pois temos presentado algunha iniciativa no Concello para exixirlle ao grupo de goberno que avanzara neste sentido. E bueno, se empezou a facer algunha cousa. Vedes que ahora, por exemplo, nas aceras, pois que hai como esa rampliña para que poidan pasar as sillas de rodas máis facilmente, ou incluso, bueno, pois para camiñar mellor. Pero aínda queda moito traballo por facer. Nos, moitas veces, hai xente que anda en cadeira de rodas que se pon en contacto con nós porque ten realmente dificultades para desplazarse,
por exemplo, logo, ainda que por un lado vamos collendo conciencia neste ámbito, por desgraza logo ves que ainda queda moito que facer, porque sabedes que é a Plaza de Abastos, non? Que vos acabo de falar dela, que tamén cando se fixo esa obra, pois empezaba a chover, chove adentro, ainda chove agora. Bueno, pois, se vos fixates na Plaza de Abastos, sabedes que unha das entradas principais ten escaleiras, por xusto en frente onde está o restaurante Os Peares, sabedes, non? Entón, ti vas andando pola acera e de repente ves aí unha motreta de escaleiras que ou as tens que subir ou tens que desplazarte pola rúa, pero pola rúa hai un peligro, porque poden vir coches, van despistado, o que sea. Aparte hai coches aparcados por ali, co cal te obliga a meterte dentro da rúa ou cruzar para a acera de enfrente. Eso é unha barreira arquitectónica. Eso non se pode permitir ahora mismo. Isto os puxemos ao alcalde nese momento. É dicir, se é un edificio bello, obviamente hai que correxilo. E a veces, pois, queres correxilo e non o podes correxir inmediatamente. Hai que facer, poden pasar anos. Pero cando faz un edificio público, como foi ese que se remodelou fai relativamente pouco, non o podes facer con unha barreira arquitectónica, porque realmente, estás indo contra os dereitos básicos que temos todas as persoas, non? Entón, creo que nese tema, ainda temos moito que avanzar. Antes de presentarse á alcaldía, tivo outro emprego? Sí, porque eu me presentei á alcaldía por primeira vez no 2015, co cal, xa tiña uns cuantos aniños, agora teño 48, xa que calculade. E entonces, sí, xa traballara en cousas moi diferentes, traballei na administración pública, na Xunta de Galicia, precisamente pola carreira que estudei, logo preparei oposicións e traballaba por listas de contratación, traballei na Xunta de Galicia, logo tamén traballei en fundacións organizando eventos culturais. Despois, teño a experiencia máis propiamente política porque nos constituímos o noso propio partido político, que iso tamén foi un bo traballo voluntario, pero foi un bo traballo. Despois, últimamente, xa unha vez que tiñamos 9, que eu xa estaba de concello no concello, creei con dúas compañeiras unha cooperativa, que unha cooperativa ven sendo como unha empresa, pero con uns valores diferentes, pero de unha empresa propiamente dita, tamén para diseñar e para executar proxectos máis culturais e de posta en valor do rural e así. E agora, como acabei psicología o ano pasado, tamén traballo dando cursos de formación sobre as emocións, sobre todo para a xente maior. Que inspirou a ser política? Me inspirou a ser política... A ver, eu sempre... Eu teño os meus irmáns son maiores, moito maiores que a min. Ahora que se escoitan esta entrevista, igual te parece un pouco mal, pero a verdade é que son bastante maiores que a min. E eles sempre tuveron moita conciencia política. E sempre me contaban as problemáticas de aquí, que pasaron na transición, sempre me introduxeron moito tamén un pouco nos conflitos que pasaron en outros países, non? Vimos digamos que nos 70, nos 80, foi, o ámbito político era un pouco diferente agora, o clima político, non? E era como que antes todo estaba por construir e por facer, e entonces era como moito máis fácil estar máis activo en política e despertar unha conciencia política. E eu heredei un pouco esa inquietude política dos meus irmáns, e entonces por eso me gustaba a política, por eso decidí estudiar ciencias políticas, e como ganas de contribuir, ser parte activa e contribuir a mellorar a vida das persoas. É algo vocacional. Vostede preséntase polo partido político Móvete. Dende cando é membro dese partido? Pois mira, como vos decía antes, Móvete o creamos no ano 2015, eu, xunto con un outro grupo de veciños e de veciñas da Estrada. Non nos gustaban os partidos que había porque pensábamos que non representaban as necesidades reais que teñen os veciños e as veciñas da Estrada. Nos parecía que como que
cada un, bueno, pois tiña a súa forma de traballar, pero que, ainda que eran realmente facer política na estrada, facer política no concello, pois debería de ser máis fácil, porque vives aquí e entonces pois estás como máis ao tanto dos problemas que teñen os veciños, e ao fin e ao cabo a política e o concello o que motiva a súa inspiración é resolver, dar respostas a eses problemas dos veciños, non? Entonces como parece que é bastante máis fácil. A ver, entendédeme, é difícil, pero o que é fácil, o que debería de ser fácil é, se ti vives aquí, o que é fácil é saber cales son os problemas que teñen os teus veciños, porque solamente tens que preguntarlle ou escoitar, non? Parece que eso, en principio, é doado. Logo, non é fácil buscar respostas a esos problemas. Algúnas cousas sí, pero outras non. Pero, en todo caso, o traballo que ti estás disposto a facer. Nos digamos que os partidos están desconectados realmente dos problemas que teñen os veciños, ou se conforman con decir, eso non é competencia nosa, eso é competencia de outra administración. E nos pensábamos, pois eu creo que non é fácil, pero creo que non debe de ser despachar a xente con, eso é moi difícil de resolver, non, creo que hai que esforzarse un pouco máis e decir, pois vamos a ver como podemos resolver, cambiar un pouco esa perspectiva, non? E entón, pois decidimos, pois vamos a crear o noso propio partido, se non nos gusta o que é, en vez de criticar, vamos a traballar e vamos a crear o noso propio partido. E así foi como naceu Móvete. Cando decidiu presentarse ás eleccións municipais? Pois no 2015, en ese momento que decíamos, bueno, a ver, é certo que non solamente pasou na Estrada, pasou en outros moitos concellos, non só de Galicia, senón de todo o Estado. A xente empezou a estar como un pouco farta de política, ou non sei, vos nas vosas casas, ou vos mesmos, pois decides, jolín, a política é un rollo, non vale para nada, a mí non me gusta, os políticos son unha clase que está aí alonxada de nós. Entonces, bueno, pois nos empezamos a pensar que bueno, pois que sí é certo que a veces a xente cando fala mal da política fala con razón, porque a veces os políticos non fan o que deben de facer para dar respostas ás problemáticas que hai, non? Vos podedes estar enfadados cos políticos porque tendes un problema no vosso cole. Entonces, pois podedes decir, pois non me gusta a política, ou a política é un rollo, ou a política é negativa. Sin embargo, nós, en outro contexto e en outro ámbito, obviamente, pois decidimos, vale, pois non nos gusta, pois vamos a facelo nós. E por iso creamos Móvete. Por iso Móvete está un pouco ao marxen das dinámicas dos outros partidos, porque realmente a xente que participa en Móvete, pois non nos ceñimos a formas de traballo que teñen outros partidos, non? Nós pois somos veciños e veciñas que a maioría deles pois nunca militaron en ningún outro partido, simplemente pois decidimos que tiñamos un proxecto para mellorar a Estrada. Queremos coñecer un pouco algunhas das súas ideas. Cales son as súas propostas a nivel educativo no seu programa electoral? Ben, pois mirade, a ver, bueno, dúas cousas, non? Como sabedes, o que somos a nivel educativo, normalmente que as administracións competentes neste ámbito, pois son a Administración Galega, a Xunta de Galicia, incluso nun marco máis xerais, a Administración do Estado, o Ministerio de Educación, entonces estaría o Ministerio de Educación, a Consellería de Educación, pero logo creo que desde a nivel municipal tamén hai moitas cousas que se poden facer. Unha, a que falamos, a máis importante agora, a que máis vos surxe, mellorar os espacios educativos. Dotar de melloras de luz, o pabellón, as zonas de recreo, bueno, todo, cada colexio ten as súas demandas, non? Cada colexio pois necesitan inversións pois en cousas diferentes. Entonces, os coles, como vos, desde a administración local, pois, ou ben se pode facer cargo económicamente de realizar esas melloras,
ou se son unhas melloras que supoñen unha cuantía de cartos importante, a obligación do Concello é chamar por teléfono a Xunta de Galicia e conseguir fondos para invertir nos coles. Vale, pero non é algo que, vale, vou a chamar a ver que se me fan caso, non, é algo que ten que ser unha prioridade, porque vos, que agora estades aquí, sodes estudiantes, tal, dentro de nada, dentro de 2 anos, vos sodes os que ides a traballar para manternos a nós, que vamos a ser maiores, vos sodes o futuro, pero o futuro que xa é moi presente. Entonces, é moi importante que vos recibades boa educación, e non solamente educación no ámbito máis estretamente académico, en mate, en lengua, en inglés, sino tamén educación en valores, en principios, en ética, en cuidarse, en quererse, en emocións, non? Entonces, nos entendemos que, para nós, dende logo, unha prioridade a nivel local é que podades estudar nunhas condicións dignas. Eso pasa por que o básico de un centro de ensino pois funcione a nivel de infraestructura, e despois, obviamente, os contidos das vosas asignaturas, eso marcan outras administracións, non temos nada que decir, pero outras administracións e os vosos profes, non? Pero o que sí podemos é, en colaboración co profesorado, diseñar e axudar a impartir campañas, programas, actividades que reforcen o ámbito académico. Por exemplo, como vos decía antes, estades ao tanto do que é o bullying. Creemos que hai que facer talleres para concienciarvos da importancia de educarvos en igualdade e no respeto entre os compañeiros. Sabedes da importancia da igualdade entre nenos e nenas. Sabedes da importancia das emocións tamén para evitar tristezas, soedades, rabias. Mirade, sabedes que unha das principais causas, das principais problemáticas que teñen agora, por desgracia, moitos nenos, nenas e adolescentes, pois son depresións que moitas veces levan a facerse dano ao mesmo, incluso está incrementando o suicidio de xente moi nova. Pois hai que, desde o ámbito educativo, e iso non é obligación dos profes, pero sí é obligación das administracións máis cercanas, en facer campañas para que nos sepamos gestionar as emocións. É moi importante eso. Os profes vos enseñan no ámbito académico, pois eso, mate, naturaleza, historia, son os contidos que eles pois teñen a obligación de impartir. Pero despois hai outras cousas que é importante que coñezcamos, como é, pois, por que estamos tristes, por que nos enfadamos. Eso, pois, tamén é importante dentro do ámbito educativo, pois, aproveitar para falar desas cousas, non? Ten algunha idea innovadora para a Estrada? Cal? Bueno, pois mira, ideas innovadoras de por sí para nós é, desde logo, que todo o que se faga coa participación da xente. Por exemplo, se ora queremos propoñer unha serie de actividades para facer aquí, para impartir aquí, no cole, pois eu creo que partiría por falar cos tutores e dicirle: oye, que problemáticas vedes vos no Pérez Biondi que nos vos podamos botar unha man? Hai casos de bullying, hai desigualdade entre os nenos e nenas, a ver, como vos podemos axudar? Eu creo que é importante que de unha vez por todas o traballo político, e sobre todo o traballo político a nivel municipal, a nivel concello, porque é viable facelo así, se faga en colaboración cos propios axentes implicados. Empezar a animar, a fomentar que a xente participe das cousas. Se nós agora queremos facer un taller para este cole, ou para este ou para outros coles, eu creo que é importante que sexa previa conversa cos profes deste cole, porque
Imaginádevos que eu son a alcaldesa, a próxima alcaldesa, e a mí se me ocurre que hai que facer, pois, nos coles da estrada unha campaña para loitar contra o bullying. Bueno, pero que realmente a mellor, pois non é necesario facela na estrada, igual en outros sitios sí, pero aquí non, e aquí é máis importante facela para fomentar entre os nenos e as nenas da estrada pois unha maior responsabilidade co cuidado do planeta, vale? É dicir, que eu creo que o que se faga, que se ten que facer para fomentar a participación dos sectores implicados. E iso é innovar en política, iso é innovar. Despois, outra cousa, outro exemplo que a nos parece tamén importante, e me gustaría comentarlo con vos, porque creo que tamén vos tendes que ir facendo vos responsables con cousas que pasan na nosa sociedade. Como sabedes, cada vez hai máis persoas maiores na estrada que persoas xóvenes. Iso, pois tamén o tendes que saber. E as persoas maiores teñen un problema, que vos agora, pois a mellor, ainda o descoñecedes porque estades rodeados de xente da vosa idade no cole, porque ides a un montón de actividades, pero a xente maior ten un problema e é que está moi soa. Porque a mellor, pois, bueno, pois viven solas por circunstancias das persoas, non sei se vos tendes avós ou avós, a mellor ainda son máis novas, pero hai moitas persoas maiores, bastante maiores, que viven solas e moi solas e teñen problemas para cousas básicas, como é para ir ao médico, para ir ao banco, para facer a compra, non teñen quen axude e a veces non son capaces de facela solas. Jo, iso é moi triste, non? É moi triste. Bueno, pois eu creo que desde o Concello hai que axudar a esas persoas, porque eso, están solas, viven solas, e a mellor, pois, nós non somos conscientes de esa problemática. Eu creo que dende o Concello hai que visibilizar esas problemáticas. Todos como sociedade temos que saber o que pasa, e se alguén sufre, temos que saber por qué, e hai que axudar. Entonces, unha das cousas que nas que queremos traballar é poñer un servicio que pode ser incluso feito, aínda que sexa impulsado e organizado dentro do Concello, pero poñer un servicio de voluntariado para que acompañe a estas persoas maiores nas cousas importantes do día a día, como ir ao médico, pois axudarlle coa compra, bueno, estas cousas que fomos comentando. Se fose alcaldesa, que é o máis prioritario para facer na estrada? Bueno, pois mira, prioritario para min hai un montón de cousas, pero para empezar por algo así concreto que vos digo, moitas das cousas na administración local funcionan por inercia, xa, non? Moitas cousas funcionan por inercia. Entonces, eu creo que unha prioridade sería o que non funciona por inercia, porque, por exemplo, funciona por inercia. O servicio de limpiar as calles, de limpieza, funciona por inercia. Se hai persoas contratadas que limpian as calles. Os servicios básicos que están funcionando xa, pois tamén xa funcionan por inercia. Hai moitas cousas que, independentemente de quen goberne, van a seguir funcionando, non vai haber cambios. Non se para a actividade municipal cada vez que hai un cambio de goberno, todo sigue, non? Entonces, para mí que sería unha prioridade? Pois unha prioridade sería precisamente as cousas que non existen, como por exemplo isto que vos digo, cuidados específicos para as persoas maiores no ámbito que vos acabo de comentar, que non existen. Bueno, pois unha das prioridades sería poñer iso a funcionar. Despois, outra prioridade, e o digo porque, como vos dixen antes, vos agora sodes nenos, e ainda sodes nenos, e ben vos parece, bueno, nenos, xa non sodes tan nenos, que xa casi sodes adolescentes, pero quero vos decir que vos por agora igual vos vedes como persoas sin responsabilidades, que ainda estades estudando e tal, vale, sí, pero que en moi pouquiños anos vos aides a estar traballando, vos aides a ser os responsables de os que vos ides a presentar ás eleccións, os que ides a ter que gobernar, os que ides a dirixir empresas, os que ides a o sea, deso de su futuro, e, por lo tanto, é moi importante que vos sexades persoas formadas tanto a nivel educativo como a nivel tamén de persoas, non? Entonces, para min, unha prioridade tamén é pois falar cos coles para ver de que maneira, dende o Concello, vos podemos axudar a, pois eso, a aumentar os valores,
a crear conciencia de xustiza social. Entonces, para min son dúas cousas importantes: atender as persoas que máis o necesitan, que eu creo que en este momento son as persoas maiores e as persoas con poucos recursos económicos, que teñen que pasar bastantes dificultades para chegar a fin de mes, e as persoas máis novas, que ides a ser en nada o futuro. Cal é o lema da campaña? Por qué? Bueno, pois o lema da campaña é por ti, por a estrada. O porqué é porque, como vos decía, nós somos un partido, movimento vecinal estradense, Móvete é un partido local, é un proxecto político para a estrada. Entonces nos queremos dirixir directamente ás persoas que viven na estrada. Por eso é directo á persoa, por ti, e por a estrada, por todo o concello, ¿no? Por un lado, por as persoas e por o concello en sí, que é vila e gran parte rural. Entonces vai dirixido un pouco a englobalo todo, as persoas da estrada e o que é o término municipal da estrada. Cal é para vostede a cualidade imprescindible que ten que ter un bo político? Bueno, para min, e eu teño clarísimo desde fai moitos anos xa, cando empecé a participar un pouco da actividade política ao marxen das institucións, para min, a cualidade máis importante que ten que ter un político e unha política é que lle ten que apasionar estar coas persoas. Para min un político ten que ser unha persona que disfrute pois estando como estou agora aquí con vos, rodeado de xente. Xa estamos nas dúas últimas cuestións. Cita unha característica positiva dos outros candidatos á alcaldía da Estrada? Bueno, pois a ver, algo positivo, vou dicir algo positivo que eu creo que teñen en común todos, e é xenerosidade. Eu creo que para ser unha persona que participa en política, sobre todo encabezando un partido político a nivel local, eu creo que hai que ser xenerosos, e eu creo que eles o son. Creo que son xenerosos porque dedican tempo da súa vida para mellorar a vida das persoas, do resto, non? É dicir, ti cando estás en política, despois o farás mellor, o farás peor, non farás nada, farás moito, o que sexa. Pero de cara, vas a ter que ter tempo da túa vida personal para dedicarle á política. E iso para min é xenerosidade, porque poderían coller e non facelo, e decir paso de todo e que o faga outro. E eles, bueno, pois están demostrando que dan un paso adiante e que aí están encabezando candidaturas, polo tanto creo que son persoas generosas. Podería dicirnos unha cualidade negativa de vostede? Carai! Bueno, pois mira, vamos a decir unha cualidade negativa miña, e espero que vos reflexionedes e que se tamén atendes, pois que tomedes conciencia dela e que se pode e que fagades o que eu estou intentando facer. A ver, cóstame moito decir non, e iso é unha cousa negativa, porque hai que saber a veces decir non. E vos explico. Sobre todo agora, non? Nesta dinámica de campaña, que hai como moitos nervios e que facer mil cousas cada día. E entonces é como que alguén che propón, oye, mira, facemos isto. Ai, me costa tanto decir non, porque é como a idea de, sí que podo, podes vir mañana a tal sitio, sí que podo ir, podes axudarme en tal cousa, sí que podo. E ao final, digo, Dios mío, pero que non me dan as horas para facer tanto, e me agobio e me estreso, e digo, non pode ser, hai que saber decir, non, mira, sinto moito, pero igual, eso, vale, podo axudarche, pero máis para adiante, xa te avisarei. E non, sí, e logo acabo estresadísima. Entonces vos igual, cando vosos pais vos digan, tendes que ir a esta actividade, a esta, oye, decide, vamos a frenar, que nós tamén logo queremos ter tempo para dar un paseo con oso can, queremos ter tempo para ler un libro tranquilamente, non? Entonces, hai que saber decir non, eu estou aprendendo.
Moitas grazas por todo. Que teña sorte nas eleccións do 28 de maio. Bueno, pois moitas gracias a vos, polos vos desexos, por convidarme aquí, e nada, pensei que vos iba a poder facer unha pregunta a vos. Dadesme un minuto para facervos unha pregunta, pero tendesme que contestar. Gustaría vos ser políticos? E presentarvos ás eleccións ao Concello da Estrada? No. A ti non, a ti sí. Bueno, pois moito ánimo, e a ver se dentro de poucos anos te podemos votar. Gracias.